Sabes quanto me legalicei o forno? Cando morreu Franco. 50 anos hai, que estou cotizando. O meu abuelo, Juan Francisco. Despois o meu pai, Manuel Rodríguez. Despois eu traballaron as miñas irmás, unha neta do Tabal, Amaro, José Luis, que tamén era neto do meu pai. Pois sí, sabía que me iba a casar cun panadeiro, que tamén foron abuelos, tiña eu panadeiros. Os abuelos dela foron panadeiros. Foron panadeiros. E despois, pois, casámonos e viñámonos para aquí. E os fillos meus tamén traballaron aquí, hasta que se emplearon, acabaron os estudios. O José, a Miriam e o Jairo. Saben facer pan? Sabe, sí. Nos tocou repartir algunos, pois tocou ir a leña tamén. Pan e dulces. Non lle damos química, nin conservantes, nin aditivos. Natural. Con auga, sal, fariña e o fermento. E leña. E leña, e este forno. O sabor a leña é fundamental. Consúmeche un remolque ao día. Fundamental. E despois tamén o forno que sea de barro, de ladrillo reflectante. Coce mellor o pan, consérvase mellor. Fixen unha prueba no COVID e aguanta 5 días. Pero mira, bóveda. Habrá que dicir que o fixeron os romanos. Este viñeron de Zamoras, que a terra de barro e de saber facer fornos. En Zamora é moi bon pan e moi boa fariña. O Tabal é unha institución na rúa. Aquí viñan cartas poñendo o Tabal, solo. Facían unha obra de teatro unha vez, non sei se nas festas, e tiña que dicir chaval, e dixo Tabal. Foi así. Dixo pai? Sí. Tabaliño me chaman, moitos. Na posguerra, os meus pais axudaron moito a xente, que non había cuartos para comprar o pan. Moita xente pagaba cando vendía o viño. Pois eu apañando sempre a leña todos os días e facendo recaos, tiría 15, 16. Despois tiña que repartir o pan ao bar da estación, ao bar Corinto, ao Nenocho, á pensión da señora Insolina e hasta a cociña, a todos os sitios iba hasta a cociña. A fonda da Vianesa, que hoxe o neto é deso do turismo. E a mí non me aprendeu nada, miraba eu. Miraba como meteu o meu pai o pan, tiñalle que abrir a porta do forno, se ibase colocando dúas e dúas, empézase, hasta o final, que é a hornilla, que é moi difícil meter o pan en dúas barras, é unha fogaza con outra. E despois, cando el se jubilou e collín o forno, sabía perfectamente meter o pan. Só non estuve aquí, cando me fui a Mil, pois marchei para Barcelona. É que deime, había xente por ali, moito traballo, podías te emplear nun banco daquelas. Chamou o meu pai ao bar da miña irmá, que era ese algo bruto, e dixo: a ver, por teléfono, veis peiquí que cerro forno, ou veis ou cerro forno. E volví para a rúa a coller o forno, e desde aquela estou aquí. E viñan toda a xente de Funtei, todas as mulleres, que a Margarita do Majao, a Francisca, a do Rolo, a Anita, os dos Ferrechas, os da Casa Grande, que viña con 3 cociñeiros, e preparaban aí que os pavos, que as cofias, e, bueno, eses gorros. Tamén no San Roque tense nos cambiado cabritos, e eu por a procesión buscando a dona do cabrito. Facemos empanadas tamén. Empanadas, que eu fago as empanadas. Si, o pan casi sempre fai el. Fai moi ben. O da matanza, digo cheo, que viñan cargadas desde Vilela con costillas e facían hasta 6 empanadas ou 7 para darlas unhas a outras. E cando era a matanza da outra muller, e volvíanas a devolver. E así facían tamén en Funtei. Despois as roscas casamenteiras que se fan no San Antón, fáiasela todas. E funcionan? Salen moi ben, moi ricas. Non digo se hacen de casa.
A xente no. esa tradición Penso ten. que siguen E sempre siguen esa solteiras, tradición as que as comen. e contralas. Dá pena que se cerren os fornos, Claro. que non haxa siga, continuidade. Claro. E o voso ten continuidade? Vexolle creo, mal. non. Porque os nosos nenos non... Pero a Miriam estuvo unha época. A Miriam estuvo e gusta Sí, lle. gusta. A Miriam ver. ainda volve. Sal Moreno, dirá a xente. Clientes de toda a vida. Vennos a mente moitos recuerdos. Estamos moi agradecidos á Corporación Municipal, ao Todos, Concello, sí, que se acordaran de nós. a todos que se acordaran de nós, os Se veciños alegran tamén. de vir aquí sempre. Pois, se vamos ao Codillo non podemos facer pan, Se xa é as 12 presentacións. porque se xa é ás 12